Esta expulsión de persoas como suposta solución a un drama e o sufrimento de quen foron desplazados de xeito forzoso, no canto de brindarles a protección internacional a que estes estados están obrigados. Foron incapaces de articular vías seguras para as persoas refugiadas e migrantes, de permitir que os países da zona, membros da Unión Europea, pecharan a denominada Ruta dos Balcáns, de non ter cumprido o compromiso de reasentamento e reubicación adquirido. Non queremos que a illa grega de Lesbos, como reino de Hades, continúe a ser un improvisado camposanto de migrantes afogados e anónimos, polos que non van vir chorar e lembrar como o cadro da Illa dos Mortos, onde o barqueiro Caronte non accede a levar os mortos porque non teñen cartos, e así vagan durante 100 anos polo río Aqueronte, o que hoxe é o Mediterráneo. Pero sí que hai mortos tamén que choran, e temos o caso nunha das últimas tragedias, onde unha viúva e os seus 4 fillos pequenos internados, todos eles no centro de detención de Moria, por ser migrantes irregulares, como indica o pacto da Unión Europea e Turquía, precisan dun permiso extraordinario para acudir ao enterro do seu esposo e do seu pai. Moita dor e ninguna resposta. E agora que acabamos de voltar, non? Para quen disfrutou das vacacións de Semana Santa, non? A chamada Semana Santa, e vou coller as palabras dun dos grandes bardos da nosa literatura, porque aquí sí que tivemos as auténticas procesións, non? As procesións de Semana Santa, coas refuxadas e refuxados, coas fronteiras de espiñas que colocou Europa. Hoxe está claro que Deus, se existiu, sería unha nena, un neno ou unha muller. Historias de miles de desaparecidos e sometidos a tratos que remexen as entrañas. A ONU informou da vulnerabilidade das mulleres e das nenas e dos nenos que viaxan a súa condición de refuxadas, enfrentándose a riscos de violencia sexual, de xénero, violacións para pagar a propia documentación ou a propia viaxe, cando non poden contar coa súa familia ou coa comunidade para protexerse. Ata xaneiro de 2016, o 55% da xente refuxada eran nenas, nenos e mulleres. Temos a memoria crevada, non lembramos as nosas e os nosos emigrantes, os nosos exiliados. Que sería de nós se non tivéramos un acollamento por parte de moitos dos países? Mas así, tamén nos queixamos daquel trato recibido en outros países, tamén polos nosos refuxados, e agora nos repetimos o mesmo. España debería ter abandeirado a defensa dos dereitos das persoas refuxadas e migrantes que están chegando a Europa. Os valores de solidaridade son valores que comparte a maioría da cidadanía que vive no Estado e en Europa, que dende sempre estivo coas persoas que sofren no mundo. Pero por que non actúa? Canto vai a tardar esta acollida? Ante o inmobilismo do goberno, a resposta de moitas das administracións do Estado non se fixo agardar, mas nestes últimos días o presidente en funcións lembra a quen se dirixiu para acoller persoas refuxadas que este tema lle corresponde ao Executivo Central, por máis que queran botar unha man, apelando a traballar por todas e todos en colaboración. Isto que queremos, traballar para o ben desta xente que leva deambulando a que se lle negan os dereitos. Moitas administracións, nas que tamén incluímos as galegas, sí ofreceron recursos, infraestructuras para esta acollida que non chega. Sí, nos reproban, mais non fan nada, nada. Pero Europa sí que se moviliza, pero para outra cousa. Para ofrecer miles de voluntarios, de funcionarios, para devolver as persoas refugiadas a Turquía e activar as reubicacións directamente dentro do territorio turco. Despois de sufrir atentados, mortes, en vez de atopar refuxo e cariño, van a parar a un lameiro e agora transportanos a saber a onde. Onde están os dereitos humanos? A resposta social non agarda. Agora mesmo, en moitos puntos do Estado, estáse coordinando a recollida de artigos de primeira necesidade para entregar a xente refuxiada. No Pireo, tamén é certo que se avisa de que non deixan chegar esta axuda, porque entenden que isto é símbolo de permanencia. Non atenden as necesidades básicas. E as ONGs, a ONG, son a resposta a seivas
dos Estados que levan traballando moitas décadas e agora abandonan os propios campos porque despois do acordo con Turquía para realizar as expulsións non queren ser cómplices. Todas estas vulneracións dos dereitos humanos contrarias á vontade dos povos de Europa contradicen os valores fundamentais e fundacionais supostamente democráticos. Queremos a suspensión deste acordo con países que non respeten os dereitos humanos, vías legais e seguras, visados humanitarios, reasentamento e acceso diplomático ao asilo en países de orixe e tránsito, o cumprimento sen fisuras por parte de todos os Estados membros da Unión Europea do seu deber de protección internacional, o inmediato fin das expulsións e as devolucións en quente, o compromiso dos gobernos europeos na resolución dos conflitos de forma pacífica, así como no control do comercio de armas a países que violan os dereitos humanos, e poñer fin aos discursos, ás medidas e actitudes denigrantes, racistas e xenófobas contra as persoas refuxadas, solicitantes de asilo e migrantes, garantizándolles un trato digno e xusto, e o cumprimento dos compromisos de reubicación e reasentamento que o Estado español adquiriu, aumentar o número asignado. Por estes motivos, a cidadanía, que si acreditamos da resolución dos dereitos humanos e das Nacións Unidas, non que podemos ficar a marxe dunha cuestión que afecta a milleiros de seres humanos. A empatía nos retrata como humanas e humanos, e sempre quedará a verdade por boca das inocentes e inocentes, que son as reaccións máis sinceiras. Porque as nenas e os nenos si tenden a man, porque si entenden o que é a necesidade. O anuncio feito hai meses da disposición de acollemento das persoas refuxadas que anunciaron en moitos concellos pola emerxencia social si debería levar o deseño de medidas específicas para acollida das persoas refuxadas en colaboración con as organizacións da sociedade civil ou a propia elaboración nos concellos dun censo das propias infraestructuras municipais para dar acollemento ás persoas refuxadas e tamén poder instar as administracións a contar con recursos. Vai anotando, por favor. Vale. E tal como anunciaba na propia iniciativa, sabemos que en Galiza hai un número moi elevado de vivendas baleiras, tanto en vilas como no medio rural, como nas cidades. E creemos que a cantidade anunciada, bueno, debería incrementarse, tendo en conta que cada concello pode acoller a un mínimo de personas, sempre de acordo co tamaño do concello e a propia capacidade, non, económica e social. Tamén sabemos que a semana pasada se aprobou aquí no Parlamento unha proposición non de lei, non, pedindo a Xunta e o Estado a aplicación da plena lei que regula o dereito a asilo e a protección subsidiaria para dar cumprimento a disposición relativa a refuxadas e refuxados. Entón, na propia iniciativa instamos a Xunta, non, a liderar o acollemento das persoas refuxadas en Galiza, facendo un chamamento urxente a concellos e familias para que cedan vivendas particulares, baleiras e instalacións municipais para dito acollemento, co fin de incrementar o número de 300 persoas refuxadas acollidas polo noso país e presentar ante o Parlamento coa máxima urxencia un plan de acollida de persoas refuxadas en Galiza. E, bueno, só agardar, bueno, que poidamos chegar a un acordo no pleno. Gracias, señora Fernández. Intervención dos grupos.